Hoxe comezaba a sétima edición do Bono Activa Comercio. Nesta primeira convocatoria do ano 2025, a Xunta está a destinar 2,5 millóns de euros, cos que prevé mobilizar 8,5 millóns en vendas nos establecementos de proximidade galegos, co obxectivo de incentivar a demanda e atraer nova clientela ao sector. Estamos hoxe aquí, como cada edición que poñemos en marcha dos bonos comercio para acompañar aos nosos comerciantes. Como saben, este ano, hoxe mesmo, se abriu esta edición do bono comercio con 2,5 millóns de euros, que creemos que é un forte impulso para que os consumidores veñan ao comercio local. Utilizamos este bono en momentos do ano nos que consideramos que é bo para promover as ventas, pois un pouquiño antes das rebaixas ou cando hai eses períodos baixos. Está acreditado precisamente que o bono comercio funciona moi ben para atraer a xente. E os datos son os que son. Nestes momentos, esta edición abriuse ás 9 da mañá, estamos prácticamente en 60.000 bonos, con as ventas mobilizadas de casi medio millón de euros, é dicir, estamos falando de cifras moi importantes e relevantes. As persoas consumidoras interesadas que descarguen o bono desconto de 30 euros poderán empregar directamente na adquisición de produtos e servizos nos comercios adheridos ata o esgotamento do crédito da campaña. Os bonos están pensados para fomentar o consumo no momento da compra, favorecendo así a dinamización comercial. Tanto a satisfacción dos comerciantes, que así non lo trasladan a través das súas asociacións, como dos propios consumidores, acreditan que esta medida do bono comercio é unha medida que ten moita trascendencia. Os números así o avalan, non? Dende o ano 2021, que puxemos en marcha o bono comercio, temos mobilizado máis de 100 millóns de euros en ventas. Teñen formato digital QR e están dispoñibles para a súa utilización nunha aplicación móvil. O importe vaise reducindo en función do valor da compra. Así, as compras iguais ou superiores a 20 euros e inferiores a 30 corresponderalles un desconto de 5 euros. A rebaixa será de 10 euros para as compras iguais ou superiores a 30 euros e inferiores a 50. A partir desta cantidade, o desconto alcanzará os 15 euros. Que esta iniciativa sempre funciona moi ben. Nos aquí en Júpiter Ourense o notamos sempre levamos adheridos dende que comezaron os bonos no 2021. E a verdade notase moitísimo, xa xente cando se publica que van sair, xa hai un revuelo generalizado na xente. E hoxe sabemos que vai ser un día duro de traballo, a verdade que sí, porque a xente sabe que é eso, que os bonos teñen unha cuantía e agótanse, entón o primeiro ou segundo día é un día con moito revuelo na tenda, e estamos preparados e listos.